Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estades? Somos os Reis Magos de Oriente e temos unha mensaxe moi importante para todos os nenos e nenas do Concello de Poi. Como sabedes, que hoxe é un día moi especial e moi máxica. Hoxe, por la noite, estaremos en todas as casas de Poio. Efectivamente, como di Baltasar, hoxe estaremos en todas as parroquias de Poio. Pero para iso é necesario dúas cousas. Primeiro, que vos deitedes cedo, vale? Tedes que estar todos dormidos. E segundo, se é posible que nos deixedes algo, algunha lamonada, un poquinho de turrón, un poquinho de chocolate, un pouco de leite. Un boquiño porque os camellos tamén son de Dios. Claro que sí. Vale. Temos moitos, moitos regalos para todos e todas vos. E esperemos que este año os habéis portado moi, moi bien. Efectivamente. A que sí, Gaspar. Así que xa sabedes, esta noite nas vosas casas. Ata logo. Ata logo, bo Nadal. Chao. Chao.